Bueno, pois contame un pouco como eran as partidas do Wolfenstein. No Wolfenstein, esta anécdota que contou Chipi no tal, porque cando metín ese xogo, antes de ter o Wolfenstein tuéramos, antes de ter o Wolfenstein Enemy Territory, Mm. tiñamos o Return to Castle Wolfenstein, que é un reboot da franquicia do Wolfenstein que ven desde aí atrás. Por exemplo, o Wolfenstein 3D é do 92, sabes? É bellísimo. Pero o Return to Castle Wolfenstein tiña un modo de multiplayer que era por clases, que era unha cousa novedosa daquela época. Só había 4 clases. Era soldado, médico, ingeniero, chamabanlle teniente, que era, pois, tiñan, pois, o soldado era heavy weapons, o ingeniero, pois, dedicábase a arreglar as cousas, poñer as bombas, reventar. Estaba o médico, evidente, Sí, sí. que fai. Estaba o teniente, que era o que mandaba, pois, artillería, o que suministraba munición aos compañeiros, estas cousas. Despois, eso, o Wolfenstein Enemy Territory iba a ser unha expansión dese xogo, pero ao final cancelaron e sacaron o xogo ese como gratis. E puxémonos no ciber. Haberá unha cousa que lle perseguirá toda a vida ao Pesky, que nós estábamos xogando, daquela estaba moi de moda o Counter, no? Sí. Todo o mundo xogaba o Counter, eu quería meter ese xogo porque a mí parecía un xogo superior, sabes? Ao final a xente acabou xogando eso, dando má razón, pero bueno. Pero o Pesky perseguiralle toda a vida, que cando dixen eu de xogar a eso, dixo a frase mítica de a mí nunca me verá xogar esa mierda de xogo. Sí. E anos despois de cerrar o ciber, era o único que xojaba, era o único que estaba en competitivo, foi moi bonito eso. Pero bueno, o Wolfenstein acabou sendo para nós o Wolf da familiaridade que tiñamos co xogo. Cada un ao final acabou tendo, porque os dous últimos brands xa eran veladas de Wolfenstein, basicamente. Mm. Era incluso cando, o sea, a xente xojaba pola tarde, aí xa tiñamos a línea mellor, porque a línea que tiñamos ao principio era unha porquería de 64 kilobits, sabes? Buah. Despois tuvemos, creo que o primeiro ADSL de Muxía, de medio megabit, que era en plan, explotaba a cabeza, sabes? Eso foi moi bo para que a xente pudera xogar a xogos como Wolfenstein por internet, para que outros viñeran a mirar cochinadas tamén, a Vale. empezar a ver vídeos de ciber. Pero sí, o Wolfenstein, había xente que viña pola tarde e xogaba as partidas e tal, pero de noite, cando xa había menos xente, empezábanse a organizar partidas de 5 contra 5. Básicamente era, bueno, cando xa marchou o último, que eran as 11:30 da noite e tal, os últimos que estaban chateando e tal, xero, vale, juventud, cerramos a porta, dadesme 2 € cada un, que é o único que vos queda, basicamente. Estamos aquí hasta a hora que sea da madrugada, a vixiar hasta que nos sangren as mans, sabes? E aí é onde fixemos moitísima comunidade, pois, seguro que me olvido xente, no? Pero Chipi, Dimas, José, Damián, Pesky, Taro, Giro, Madrileño, Futín, Barca, ¿no? Barca tamén estaba ali, que estou me deixando algén fijo, está me dando rabia. Pero éramos basicamente os irreductibles que estábamos ali. Eu estaba no meu ordenador, tiñamos o servidor dedicado, que lle chamamos o servidor delicado, e tiña todo personalizado, en plan, para poder pausar o xogo cando alguén tiña que ir ao baño rápido. Había anécdotas típico no mapa de Oasis, que era no norte de África, sabes, eu nun equipo, Chipi no outro, defendendo e atacando, eu estando nun ventanuco, sabes, para defender, e colou o mellor granadazo da historia, sabes, que é o típico, as granadas estas de rifle que che disparan, Sí, pla, sí. colou polo ventanuco, matoume, pausei o xogo, de repente todo Cristo, me cago en Dios, se volvió a colgar, sabes? E dixen, non, tranquilo, non se colgou nada, pausei o xogo. Chipi, eso merece un chicle, toma, un happy den de fresa. Ao final acabou sendo unha tradición tamén o dos chicles, no? Porque, en plan, O do premio. eso merece un chicle. Sabes que non me costaba nada, era 3 céntimos. Bueno, daquela creo que xa estaban a 5, no? Pero, pero eso merece un chicle. Sabía, hubo xojadas moi boas, eso. Cada un tiñamos basicamente un rol propio. Chipi e eu éramos ingenieros, Dimas e Damián eran filops,
que eran basicamente o teniente de antes, José, máis o madrileño, eran médicos, Barca, Futín, Domingos, aunque sabía que se me faltaba alguén. Barca, Futín, Domingos eran basicamente soldados, sabes? Futín era moi bo defendendo os sitios. Non tiña unha técnica depurada, Futín. Futín non era moi bo disparando. Futín era moi bo cumplindo os objetivos. Sabes? O sea, era típico. Había nese mesmo mapa que che comentaba, que era moi bo, nese sentido. O tipo era focus total, sabes? Igual non mataba moita xente durante a partida, pero cando tocaba defender os objetivos, ele estaba aí ao pé do cañón, literalmente, porque había un objetivo que era destruir un cañón. Ele estaba ele estaba ao pé do cañón, e de repente, estaba o típico ingeniero, no? Igual, imagínate, ou Chippy, no? Tiñan que ir a poñer a bomba para destruir ese que era o objetivo. E de repente, oese unha risa desde o fondo do local, que era Futín no ordenador 12, oese descojonándose, ve salir un fuego pola porta do lanzallamas. Momentazos deses moi bonitos, tío, en serio. Escapadas co objetivo en Gold Rush, marchar co ouro. A última habilidade do médico, o médico tiña varias habilidades, bueno, dúas habilidades principales tiña o médico, non? Era botar paquetes de vida e revivir a xente, vale? Pero tiña 4 niveles cada clase, por decirlo así. Entonces, o primeiro era poder botar máis paquetes de vida, outro era que se recargaba máis rápido a barra, terceiro nivel de médico era poder revivir a xente con toda a vida en vez de con 2 tercios, creo que era, ou así. Pero a última habilidade do médico era un Cristo. Era que collía un chute de adrenalina, pegabas un chute e durante, non sei se eran 10 segundos ou 15 segundos ou canto era, absolutamente todo lle facía en mitad de daño. Entonces, para ir collendo os objetivos de roubar era o mellor, porque podías pasar por enriba das minas e daba igual, basicamente era un Cristo, sabes? Non te cansabas tampouco cando levabas a adrenalina posta, se non recordo mal, era unha desfeita, José ten ganado partidas así, pero de calle. Despois, a última clase que nos quedaba era o Cover Ops, que era o típico de pesca e giro. Pesca e giro eran moi bons cos snipers, esa era a clase que tiña sniper, non? Hai máis anécdotas do pesqui, cando vexa, perdóname pesqui, pero cando vexa, esa típica movida de dábache moitísima experiencia o rollo de disfrazarte dun enemigo, non? Dábache 5 de experiencia, que non costaba nada, sabes? Ti simplemente tiñas que encontrar un corpo aí no chan e dabas a usar e en 3 minutos estabas disfrazado por un 5 de experiencia gratis, sabes? Despois eso acaba nerfeando ca configuración do servidor e tal, pero acordaríame toda a vida no mapa de Railgun, que era basicamente roubar un tren cun cañón enorme e tal, roubarlo non, movelo e tal e despois dispararlo. Era o único mapa do xogo no que atacabas co equipo alemán, cos nazis. Acordaríame toda a vida. En vez de ir ao objetivo, el disfrazándose de outro e tal, berrando a xente, pero ide facer o objetivo, joder! Porque Pescadito era extremadamente competitivo e se non quedaba el de número 1 na tabla de puntuación, para el non valía a partida, sabes? Extremadamente competitivo, e ainda hoxe, Pero acordaríame tamén toda a vida deso, anécdotas do Wolf, seguramente incontables, pero esas son moi míticas. José era o médico berserker. Sí, bueno, José, berserker da igual o que lle metas, pero berserker sempre é. O sea, sí, pero era o equivalente de Futín, en plan, hiperfocus. A José daba igual matar ou non matar. El era o médico e el está caendo artillería, pero hai un compañero meu aí, non pasa nada. Pum, morría el, daba igual, porque ti, cando che pegaba o chute, tiñas como 2 segundos de inmunidade, entón podías escapar da artillería, cosas así. Era moi bonito, eso, acabamos todos tendo un rol bastante definido, e acabamos hasta tendo, digamos, o rollo de equilibrar os equipos. Quen somos hoxe, sabes? Quen somos? Pois somos tal e cual, vale, pois a xente tiña máis ou menos asumido quen era un poquinho mellor en cada rol, quen era un poquinho peor en tal, acabamos eso, había outro mapa que era no Polo Norte,
que creo que iban os nazis a roubar a estrella de Navidad do árbol. O sea, había mapas absurdos. Ese non era un mapa oficial do xogo, era un mapa custom, pero estaba moi guai, tiñas que marchar no trineo de Santa Claus, sabes? Pero pasámoslo moi ben, xa se dixo.